Presente de subxuntivo. A conxugación é case idéntica á do presente de indicativo, só se inverte a vogal temática. Verbos rematados en ar convértese en e. Verbos rematados en er ou ir convértese en a. Andar, eu ande, ti andes, el ande, nos andemos, vos andedes, eles anden. Comer, eu coma, comas, coma, comamos, comades, coman. Escribir, eu escriba, escribas, escriba, escribamos, escribades, escriban. Verbos irregulares. Dar, eu dea, deas, dea, deamos, deades, dean. Dicir, eu diga, digas, diga, digamos, digades, digan. Estar, eu estea, esteas, estea, esteamos, esteades, estean. Facer, eu faga, fagas, faga, fagamos, fagades, fagan. Ir, eu vaya, vayas, vaya, vayamos, vayades, vayan. Ter, eu teña, teñas, teña, teñamos, teñades, teñan. Ser, eu sexa, sesas, sesa, sesamos, sesades, sexan. Vir, eu veña, veñas, veña, veñamos, veñades, veñan. Moitos verbos que presentan unha irregularidade na primeira persoa do presente de indicativo teñen esa mesma irregularidade no presente de subxuntivo. Por exemplo, nos verbos por, facer, ver, ter e ir.